Que na Hungria, por exemplo, o senhor Orbán calca aos pés todos os valores da União Europeia. Somos representantes dos povos europeos con legitimidade democrática para defender aquí seus dereitos. Dereitos que non defenden moitas veces os Estados membros, como se viu onte nas rúas de Barcelona. Señor Barroso, sou deputada de Galiza e o estado da miña nación, como moitos outros territorios europeos, é dunha crise profunda. Crise que é consecuencia de políticas de austeridade, recortes sociais, medidas antisociais. O exemplo do naval, do agro, da pesca, o roubo bancario das preferentes e a inmoral taxa de desemprego da xuventude. Para que os pobos europeos continúen crendo en Europa, Europa ten que estar do lado dos pobos e non fronte a eles. Voltemos, señor presidente, á Europa dos povos e á Europa social. Moito obrigada. Vielen Dank. Herr Feio, bitte. Muito obrigada, senhor Feio. Senhor Presidente, queria começar por cumprimentar o Sr. Presidente Durão Barroso pelo discurso que aqui hoje nos fez, pelo realismo com que analisou a situação e pela coragem com que apresentou caminhos.